creo que os facía a pulso, non? Sí, tiña unhas tixeiras de costura destas pequenas. Mira, estamos xa dentro do teatro principal. Sí. Xa había un tempo que non viña, xa estive máis veces aquí, no teatro principal. Sí, pois vamos alá. Que bo espazo, eh? Gústame o circo, e o teatro, e o cine, e os sitios onde se baila, aínda que xa non baile. E os camiños vellos polo campo, e a aldea, e a natureza salvaxe, e a soidade baixo as árbores, e os sitios onde se chega canso e suado, e están frescos, coas xanelas arrimadas, e pan de moleta e viño tinto recentemente sacado da cuba, e todas esas cousas máis. Pois, a verdade é que eu coincido bastante nos gustos. Gústame o circo, gústame o teatro, gústame o cine, gústame o pan, o viño, mollar o pan no viño e ir ás tabernas. Esa é unha das cuestións que máis caracterizan a Vicente Risco, saber vivir ca xente. Eso é importante porque somos pobo e pertencemos a él. Tamén é orgullo de pertenza a un colectivo. Outra cousa que tamén me identifico é con esa relación coa natureza. E logo, hai outra cousa que tamén me encanta, que coincido con él, que é bailar. Mi madriña, podo facer regos na pista. Bueno, a filla que lle vive comentaba que cando lle pedían para sair as verbenas e as festas do pobo, el lles puña unha condición que era que sí, pero que tiñan que bailar con todos os que lle pediran para bailar, é dicir, que non quería facer distingos. É unha cuestión que me chama moito a atención en Vicente Risco, como posturas del sobre a muller, sobre a familia, etcétera, que daquelas se decía, daquelas hasta hoxe, non? Como unha postura propia dun reaccionario, sin embargo, son actitudes que hoxe están reivindicadas dende o progresismo, a súa postura contra unha industrialización sin escrúpulos, degradando a terra, a súa postura contra os concursos de belleza, polo que supón degradar a muller, o seu activismo de preocuparse polos fillos e pola familia. Ao mesmo tempo, unha persona tremendamente conservadora, pero dentro dese conservadurismo hai unha posmodernidade tremenda. A necesidade, a intención de defender o teu país, aparte de que, no noso caso, igual tivemos a sorte de ter ese referente moi próximo, ese referente familiar, pero creo que tamén temos un país que hai que reivindicar desde ese aspecto, que é o mellor que persoeiros como a él, toda a xeración nós, foi alguén que tamén fixo un pouco iso, non? Reivindicar a modernidade e que vivir nun país moderno. Eu a primeira referencia que teño de Vicente Risco é cando eu tiña 3, 4 anos. Meu pai desaparece porque ten que ir ao enterro dun familiar en Ourense. E cando me fixen cargo da fundación e da documentación, atopo un sobre que hai un feixe de fotografías do enterro de Vicente Risco e aparece meu pai e o abuelo de Isabel, sí. As referencias que había de
de Vicente era que era unha persoa que era galeguista. Se trata de falar de ideoloxías, non? Cando as ideoloxías, eu creo que hai determinadas tendencias políticas que non son políticas, é o facer negocio, ou cando alguén considera que outra persoa, por cuestións de orixe, raza ou que sexa, é inferior a ti, pois eso non é unha ideoloxía, eso é un ser descerebrado. Entón, cando se fala de ideoloxías, claro, creo que nos educaron niso, no que hai que respetar as ideoloxías, e para iso está o diálogo. Era unha persona tremendamente respetuosa ca maneira de pensar dos demais. É unha das primeiras cousas que vin e que me chamou moito a atención e que tamén me fixo igual entrar así máis en contacto tamén sendo cativa. Nunha vitrina tiña unhas figuriñas feitas de miga de pan por el. Entón, aí xa preguntei isto, entón empezaron a contar, non? Que ao rematar o xantar ou a cea, pois collía o miolo do pan e amasábao, entón facía figuras de animais. O curioso era que estaban moi ben feitos, despois tamén aí os seus debuxos, que tamén igual é unha faceta tamén bastante descoñecida dele. A saliva botáballe da cinza dos cigarros, que facía de liar, eses cigarros que se lleven moitas fotos, non? Fumar. Facendo yoga, por exemplo, a beira do río Arnoia. Ás veces no instituto xurdía que alguén preguntaba por anécdotas ou por cousas. E na miña fantasía cheguei a decir que, e ensinándolle así fotos como facendo yoga no río Arnoia, pois claro, e en Zalaeta, pois lles dixe, no, e isto que está fumando é un porro. Claro, evidentemente, o que vos pensades, que era moi moderno. Lembro, esas, ¡buah, que desfase! Era unha persoa que tiña unha capacidade de empatizar moito cas xeneracións novas, un home que deixaba oír e escoitar. Importante tamén, e tamén establecer relacións interxeneracionais. Hai moitos conceptos dos que estamos falando e que transmitían moitas das persoas da súa xeración, xa non da xeración nos, pero dese entorno, que creo que hai que rescatar, porque tamén, aparte de ser símbolo de modernidade, perdelas, pois sería unha mágoa, e creo que son ferramentas que son moi necesarias e moi importantes para construir un futuro, e un futuro mellor. Pois eso, a dialéctica, o diálogo, saber escoitar, aceptar as opinións de outras persoas. Lembro que meu pai me dixera, a ver, tes que entender as cousas en contexto e tamén pensar que é moi duro ter que marchar. Entón, ás veces, nunha situación así, onde o que manda é o terror e o medo, pois tes dúas opcións, ou asumir que tes que renunciar a todo iso, ou tomar unha decisión que mellor non é a que prefires. No caso de Vicente, eu creo que aí hai unha cuestión que eu creo que todos somos víctimas do franquismo, que é na simplificación de ou estás comigo ou estás contra mí, sin renunciar a ser unha persona de dereitas, de aí a ser un fascista, eu creo que hai matices, non? É dicir, eu creo que Vicente Risco non se lle pode considerar un fascista porque odiaba o Estado. É dicir, el consideraba que o Estado era un elemento opresor dos individuos e das nacións. E logo é curioso que é unha persona que pasou por dous expedientes de depuración, un que lle caeu de oficio, como lle caeu a casi todos os funcionarios, e logo unha denuncia que ten no ano 40 e pico por ir falando en galego pola rúa. Entonces, claro, é dicir, unha das acusacións que se lle fan é de que pasa a escribir en castellano. Bueno, me gustaría saber que periodista escribía en euskera, en catalán ou en galego na España dos anos 40, 50, 60. Eu creo que hai que ver as cousas precisamente iso, no contexto histórico, na situación que estaba vivindo nese momento, claro, tamén esa situación familiar, persoal, e non hai que negar a aportación que fixo tanto ao nacionalismo galego e sempre sen esquecer que evidentemente a súa ideoloxía era máis conservadora.
Vicente Risco é unha persona que eu penso que está moi minusvalorada, non? Para min hai aspectos como é a ecoloxía. Foi un home que estuvo recuperando viñedos en Castro Caldelas. De feito, non sei que bodega é agora, que ten un viño tinto que se chama Risco, en homenaxe a él. É un home tremendamente moderno. O seu respeto pola figura da muller. Hai unhas cartas que a ver se algún día se publican que lle escribe a súa muller dende Alemania, nas que lle dice que por que non se anima a él a investigar e axudarlo a él a facer todos esos traballos de divulgación. Eu creo que temos unha visión moi deformada de como era a xente, e os tópicos nos han invadido. Invadirnos os tópicos tamén nos invade a manipulación ou a distorsión da realidade, sobre todo a do noso pasado, a das persoas que formaron parte del, e tamén que nos dan referentes de fora, non os nosos propios. Eu creo que tamén temos que buscar en figuras como a él eses referentes que necesitamos, sin maquillalos de ningún xeito, nin maquillalas de ningún xeito, porque xa elas e eles mesmos son modernos abondo, pero creo que hai que buscar a maneira de ofrecerlles, pois eso, sobre todo a xente máis nova, precisamente tamén polo efecto dese espírito que tiña Vicente Risco, non de querer compartir coas persoas máis novas. Pois é unha cuestión boísima, Isabel, de Vicente Risco. Xa marchamos, imos tomar o viño. Marchamos a tomar pero ese viño. Pero un viño, un risco, tomaremos mollado en pan, ou que? Sí, non? Bueno, ou nos Eu che decía dos viñedos de montar unhas, o sea, montarlo nos, sabes, sacar o viño.